aquí na casa de Enrique Sampil, un home que concilia e dinamiza toda esta zona de Lugo e que sempre ten actividade neste bar, porque a min falanme moi ben de ti, Enrique. Bueno, que é o que moves entón? Bueno, temos unha asociación cultural con 60 e pico de anos, que Claro, leva un montón de tempo organizando cousas e que ten unha certa experiencia en, non sei se en en dinamizar xestionar as este cousas, claro. pobo, pero de alguna maneira si en xestionar pois actividades nun pobo pequeno como é o noso, somos un pobiño de menos de 1000 habitantes, pero Recordamos o nome dese maravilloso pobo, Círculo Seviñao de Escairón. Esqueirón. Eso. Entonces, pois, bueno, queiras que non, pois, os anos, pois, fan a un sabio. Pois sí. De alguna maneira, pois, temos unha certa tradición en organizar exposicións, conferencias, recitais, temos publicado Concertos. libros, facemos unha actividade de verao de música en directo neste xardín no que estamos agora, en fin, intentamos que sea unha sociedade viva, por aquilo tan manido de que peixe que non nada leva unha corriente, non? Así que é posible, soamente fai falta vontade, non, Enrique? Bueno, fai falta vontade, pero fai E falta moitas horas de traballo tamén. colaboración de toda a xente que leva moitos anos sendo socia deste círculo. Nos pensa que somos un pobo pequeno, pero que ten 170 socios. Sin esa aportación económica sería Sería imposible, imposible. porque unha das políticas desta sociedade foi sempre intentar vivir, non digo de costas, pero polo menos á marxen do poder político. Se hai algunha subvención, pois benvida sea, encántanos colaborar con todo o mundo, pero non queremos depender de nadie en concreto e, polo tanto, pois temos as maus libres para ter unha organización, Correcto. creo que independente e aberta a todos os sectores sociales, políticos, económicos e culturales deste concello. Pois un placer terte conocido e a seguir, campeón, a seguir. O placer é meu.